Bueno, en primer lugar vai falar Juan Pedro Sánchez, o presidente da Plataforma Ulloa Viva. Buen día. Os hemos convocado y esta información tiene que ver con la propuesta de una manifestación en Illa de Arousa el 14 de junio. El lema será pola defensa do Ulla e da Ría de Arousa. El planteamiento de por qué hacemos esta movilización es una movilización que tiene que ver con el Altri non, pero tiene que ver con la montaña, el río y el mar. Y para nosotros es fundamental lo que nos planteó la consellera Lorenzana en febrero de este año, en el que habló de archivar el proyecto. Nosotros no nos fiamos, inmediatamente dijimos que había que enterrarlo, luego dijimos que había que rematarlo. Para ello tenemos una campaña de firma de solicitud de denegación a la Xunta de Galicia, que dentro de poco os presentaremos los resultados de las firmas que van recogidas, de personas físicas y de organizaciones que se han apuntado a esta solicitud de denegación. Pero para nosotros es fundamental que hace 2 semanas la consellera Lorenzana dijo que el proyecto Altri estaba muerto. 10 días después y 16 horas antes de acabar el plazo de alegaciones, Altri presentó alegaciones a favor de su proyecto. Esas alegaciones en su nota de prensa hacen mención a que tienen una solución al problema eléctrico que incapacitaba que fuera un PIE, que fuera, bueno, todo el resto del proceso se aprobara. Y es la misma solución que plantean en su nota de prensa, la misma que ya estaba escrita en marzo del 2024 cuando presentaron el proyecto. Para nosotros es un poco tensar la cuerda y no tiene ningún sentido. Miente desde el primer día Altri, sigue mintiendo, y para nosotros una empresa que tiene en sus primeras declaraciones en el 23 que ellos no se ubican en ningún territorio donde la gente no les quiera, esa es la mentira máxima desde el primer día hasta el último. Llevamos 7, 8 manifestaciones, más otro tipo de acciones reclamando todo esto. Saben que la gente del pueblo no los quiere y aún así insisten. Y además tenemos que añadir que la nota de prensa de alegaciones que presentó Altri este martes pasado, en la nota de prensa lo que vienen a decir es: solicitamos lealtad a la Xunta del proyecto que tenían acordado. Lealtad, que es, no entendemos cómo una empresa privada solicita a la entidad pública que gobierna el territorio lealtad. Eso nos parece absolutamente descarado y sobre todo insultante, porque el gobierno de Galicia a quien debe lealtad es a los ciudadanos, y los ciudadanos ya hemos expresado claramente qué es lo que queremos con Altri. Hemos expresado a quién afecta, en qué gravedad, en qué medida de gravedad va a tener cada uno de sus contaminantes de agua, contaminantes ambientales, es decir, todo lo que nos va a perjudicar. A partir de ahí, una de las cuestiones que nos parece fundamental es que entendamos que la convocatoria del 14 de junio tiene que ser, como veníamos diciendo, enterramiento, remate, tiene que ser el remate final. Es decir, la Xunta tiene que entender que lo que le exige Altri y lo que pide no corresponde con la realidad ni con la verdad, y para ello entendemos que tiene que denegarse. No entendemos ni archivo, ni archivo temporal, para nosotros eso no va a ningún lado. Simplemente esto, y paso a la palabra a Che. Ora, bueno, xa vos dixen antes que era Che Cancelo e veño en representación da plataforma veciñal en contra da mina de Touro. Había impacto ambiental. Ah, perdón. Ah. Vai ben. Había impacto ambiental negativo no primeiro proxecto e haino no segundo, porque son esencialmente iguales. A sentencia anula a declaración da Xunta sobre o primeiro proxecto, só porque eles fixeron mal os trámites. O que teñen que facer é facer ben os trámites e manter a declaración de impacto ambiental negativa nos dous proxectos. A sentenza do Tribunal Superior de Xusticia galego anula a declaración de impacto ambiental negativa emitida pola Xunta de Galicia en xaneiro de 2020. 1. Cobre de San Rafael presenta no 2024 o mesmo proxecto cunha nova lei que nos deixa máis indefensos que no proxecto do 17. É dicir, a actual tramitación apiora moito máis os dereitos para defendernos. 2. Os anuncios feitos pola conselleira no Parlamento sobre novos dereitos mineiros teñen unha realidade tráxica co proxecto da mina de Touro O Pino. Digan o que digan dende a Xunta de Galicia ou calquer ámbito xudicial, a actividade mineira de cobre de San Rafael implica un risco moi grande para os veciños de Touro e O Pino e para todos os concellos afectados. 3. Quérennos impoñer unha herdanza envelenada, que precisamente foi a consigna que nos mobilizou o 10 de xuño do 18 e hoxe sigue plenamente vixente. A Administración concluíra daquela que existía unha afección real derivada da activación mineira e advertira do incremento da presión hídrica da bacía do Ulla. Estes riscos continúan plenamente vixentes. Os drenaxes ácidos históricos da antigua mina siguen sendo unha realidade. Persisten as incógnitas sobre a xestión das inxentes cantidades de residuos mineiros. Continúan existindo filtracións e contaminación das augas, desaparición de manantiais que abastecen a poboación e as granxas. Mantense a preocupación polo impacto acumulativo sobre o sistema fluvial que desemboca na Ría de Arosa. A ameaza é real, o risco está aberto. Nos próximos días seguiremos a escoitar publicidade e anuncios pagados por Cobre de San Rafael cheos de mentiras sobre da mina, que serán cacarexadas pola Xunta de Galicia. Pero a verdade é que queren estragar o noso presente e enterrar o noso futuro nun proceso mineiro tan agresivo como o que presenta Cobre San Rafael. Non obstante, cómpre non perder o foco. O debate de fondo sigue exactamente no mismo sitio onde estaba antes da sentenza. E preguntámonos, pode Galicia asumir unha explotación mineira destas dimensións nunha das bacías hidrográficas máis sensibles do país? Pode facerse sin poñer en risco actividades gandeiras, agrícolas, marisqueiras e pesqueiras que dependen da calidade das augas? Quen asumirá os pasivos ambientais que xenerarán a perpetuidade? O conflito da mina de Touro O Pino é un conflito ambiental, territorial e social que sigue máis vivo que nunca. É un conflito polo dereito a vivir e traballar ou porque nos impoñan un proxecto depredador. Por todas estas razóns convidamos, animamos a poboación galega o 14 de xuño a manifestarnos na Illa de Arosa para parar estes proxectos que se retroalimentan, rematando o río Ulla e con elo a ría de Arosa. Aquí estamos xuntos para facerlles frente e paralos. Xa paramos unha mina no 2021 e esta pensamos volvela a parala. Grazas. Observando todos os cidadáns e tamén a Xunta de Galicia como se van deteriorando as condicións da ría, como non hai marisco, ao mesmo tempo que a Xunta de Galicia, que ten todas as competencias, non fai o traballo que ten que facer, que é abordar os problemas estruturais que ten esta situación. Pero non só eso, non só non cumple coas súas obrigas competenciais, sino que ademais proxecta industrias que camiñan no sentido contrario. A celulosa de Altri, a mina de Touro, a planta de betume de Vilagarcía, o punto de vertido á boca de Sálvora na ría de Arousa, donde pretenden botar todos os dragados do Lérez, son realmente todos proxectos que van en contra da ría de Arousa, van en contra da súa productividade, van en contra de miles e miles de familias que viven honestamente do que dá a ría de Arousa. Nós facemos un chamamento a todos os galegos e galegas e a toda a ría de Arousa a manifestarse o vindeiro 14 de xuño na illa de Arousa nunha manifestación que sairá do Vao e rematará no Porto do Xufre. E convidamos a parar todos os proxectos que son unha ameaza para o conxunto da ría de Arousa e do río Ulla. Moitas grazas.